E para que usaban entón o corno? Isto é para bendicir o que é o goxo. O goxe, non? De calquera bicho. De calquera bicho que teña goxe. Que teña veneno. E que bichos máis ou menos teñan aquí? O sapo? O sapo, a culebra, A culebra tamén. a lagartija, a toupa, A topa tamén? o outro, o sapo xa o dixo. As arañas? Tamén. E esta, como lle chamades aquí? Ali chamámoslle samanduxas. Estas son negras, píntigas, con pintas. As píntegas. Píntigas, con pintas amarelas que están nas augas. Salamancas tamén lle chaman aí. Sí. Esas salamancas igual non ten, porque ese veneno é raro que pique nin eso. A toupa ya eso sí. Sí. A salamanca é como a lagarta, pero negra con Si, pintas pero eso está máis amarelas. ben no monte, así Sí, sí, exacto. E sabe de que era dun licornio? Digo, o animal chamábase licornio. Decían que lle chamaban licorno. E que era do corno, ou un dente? Era un dente Un dente. Un dente dese licorno, pero esa xente de antigamente non falaba nada, nin... O sea, que era un dente. Claro, Porque eran dos bisabuelos do meu home. Sí. Quen sabe onde ele procedía. E xa estaba así, xa viña... Non. O puxeron. Dicen que só era o corniño, o que era o dente. O dente. E nós puxamos isto porque iba tan desgastadiño. E puxamos. Puxeron esto de plata? Sí, porque xa non se daban enganchados, tan pequeninos, Claro. puxamos nós isto. E como se fai para curar entón cando hai? Pois pasa, se lle non... Non, Fais así, por exemplo, onde veña o mal, fais así. E por darse agua, a agua ao fulano, e xa leva, pasa e xa lle pasa o... ten que lavarse despois co aquela agua. Desde que se lava, lavar non, desde que se lava pois que aquela aguinha con algodón ou con a gasiña, pois pasa nós pasamos isto. E a xente, pois, despois con algodón ou con a gasa, pois pasa. E cando lle pasa isto hai que facer cruces ou Non, algo, normalmente pasa así como lle... As veces que sexa ou hai Sí, un número de veces? Non, ao segundo como xa a ferida, por exemplo, xa é pequeniña, faise isto e xa está. Ajá. E despois isto méteno en auga? Nun bote ou nunha botella de agua. E podámoslle ao fulano e como Durante moito tempo? Esa agua non caduca. Non caduca. E canto tempo hai que meter o forno? Dúas veces. Dúas veces? Dúas veces. E xa está. Sí. E despois con esa auga, el mollan algodón na casa, vai botando hasta que lle... Sí, hasta que e lle despois cure. se en caso deso, pode, así como sea. Se é moito ou é pouco, pois dúas veces pasa... Eso non ten que volver, se é moito daño, ten que Claro. volver aquí. Pero normalmente non veñen. Unha vez que veñen xa non Xa hai lle, que... xa lle cura. Sí. Hai xente que reza con aceite, allo, Tamén? falan de que... O goxo, que o curan o goxo con ensalmo e con emplastos. Para o goxo, pero non co... Non, Non co licor. porque hai moita xente que dice, ai, a fulana bendiciu-mo. Ou rezan ya aquí. Claro, cando falo dice así, cara, non que vou rezar. Que é rezar? Isto normalmente non máis pasa e non necesita rezar. Era dun animal que se chamaba como licorno. Sí. Pero non saben como era ese animal. Non sabe. Claro, non sabe, eso sí. Claro. O sea, É o que decía a xente, non antes. Claro, o que se ven comentando, pero quen E sabe. era o dente, o dente dese animal. Isto xa usaba os Os abuelos abuelos do seu marido. Os bisabuelos. Os bisabuelos. O que ten igual 100 anos, os maridos. Normal. 100 anos, terá. Sí, eso é uso. No, gastado está, o sea, que usar deberonlle... Non, é que eu digo, antes era a E xente... de pasado lle quitaban anacos ou polvo ou algo, raspaban, sabes? Non, eso non colle, eso non colle nada. Sí, sí. Eso que está así que non colle nada. De melusa ni nada. Sí, sí. E, por exemplo, agora acaba de pasar este señor, e paso yo alto e non se chega tampouco. Que hai xente que dice, acabaste de pasar a fulano e... Que poda contagiar, nada. Dice, lá bebe no grifo, nada, non fai falta. Ou no campo, ou cando vai á praia, temos unha prima que vive en Barcelona, e cando van moito á praia, dice que hai moita... E tamén non leva para lá para pasar. Pero isto non era... As medusas. E tamén- As medusas. E tamén cura o das fanecas. Non, as A fanecas. faneca é unha picadura que... Por eso digo. Cura esos que aguantar ali. As fanecas... Pero as medusas que é como unha urticaria que te Sí, salen pero na debe piel ser e as tal. medusas que che queda, que están na auga, que che pican e te queda... Esas son mellor... Te queda todo colorado, porque se o leva para a praia, díxole para que era, para... A agua serán desos que andan por o que sei. Pola auga, sí. Non, a agua non deben ser, porque andarán tamén deses bichos que andan así... Polo aire. Por o aire. Os tabaxos, as cousas, os avispas. Alá, así non é capitán, non era taba. Non sei, non, igual non. Carai, Algún bicho debe haber. non, iso Se sí. o levan... Pero nós estamos moito médico.
Home, que se ten mérito, carai. Houve un médico que non lo quiso comprar, Sí. pero non lo vendemos. Porque, según o gusto teñen, el tío tamén temos non. Claro. E ademais, se o usa polo menos, Eso a non se xente ten que se de está recuerdo. aproveitando. É todo de recuerdo. Claro. Porque é o que dicimos, ahora non ven xente, porque os médicos non sabían, pero agora os médicos xa saben. Volven a veces para Se, repetir a... se por exemplo, é moi avanzado, si, se non, non. É o mellor de moito tempo, Non que estivo necesitamos unha señora aí do hospital, xa lle querían cortar a perna. Sí. E xa lle salían os bichos na perna. E ela tuvo que vir 9 días, porque estaba moi avanzado. Pero se non, normalmente, non máis veñen unha vez. Todos os que teñen vido unha vez. Iso teñen que ser os casos moi para vir máis veces, pero se non máis vir para unha vez. Esto puxolle vostede, o Sí, puxamos corazón, yo. o corazón e tal. Sí. Por algo, porque tamén Por hay que nada, proteger. non, porque viña no cacharrín. Ah, viña no... Viña aquí no... Ya isto, metemos yo aí, porque isto viña, non sei onde puido... Isto xa cando vim para cá, para aquí xa está. Ajá. Xa estaba ese Xa o tiñan colgante isto. ese, non? Pero isto de colleron e meteron yo aí, e aí está. Porque dicen que xa nos daban collido, e así dice que lles regalaron para por aquí. É moi bonito. Sí, non, así sí que... Importa que lle saque unha foto do gozo? Non, Así xa teño... O aquí importante é... xa saben, era maior, Recordo era. que tiña eu, pero non sei se en 10 anos se desgastaría moito, pero eu recordo É que máis agora xa grande. non, porque os médicos xa len os libros, xa... Pero antes viña muchísima xente. Viña moita xente, non? E de fora tamén. Ai, que dos pueblos do redor. Hasta ve un de lá de Holanda. De Holanda? Non sei por onde se pude enterar. E veo que mandaba aí cunha línea e veo un home que do máis agradecido. E a xente usaba sobre todo para eso, para o gozo, non? Sí, só le curaba pez. Ou só le usaban pez. Porque é para o que é. É para o Agora, que é. por exemplo, isto non fai daño. Agora, se, por exemplo, é veneno, cura. Se non é veneno... E como saben se é gozo ou non é gozo? Non, conoces ben. Sí. O da araña tende. Ajá. O da toupa empuña para arriba. E o do sapo igual. Ah, según como fagas... Sí, conocer normalmente conocer. E además van onde os médicos e os médicos chaman yerpes, son o goxo. Sí. Yo xa sabemos que... Pero os médicos para isto non cuidan. Non creen, Non queren. non creen. Esta perna non me dá cura. Sí? Pois podía probarlo. Ah, Fai Fai 10 pasar. anos que o teño, pero Está no momento. dixéronme que era herpes de estrés, que andar nervioso que Bueno, pero puña mal máis non vai fazer Eso que vai que facer pasa. mal. Pero non se me nota moito. É que puxe por aquí. E leva agua e dalla. Isto é sin cachondeo ningún. Non, xa sei, xa eu creo eu. Algo non se cree, isto non é... Isto funciona, Isto Se non non- a xente non o facía. Bueno, o único que non me sea Ese xa producido lle por un está, verá. animal, sabes, que... Mira, cando a xente leva tantos Esto xa anos teño facendo, pego por este lado. é porque algo lle funciona. Non, funcionar funciona, porque nós temos que ver aí que a xente dice que lle funciona. Ahora leva esta botellina de agua e dalla, verá como... E dalle escozón. Sí, claro, claro, cando eu teño malo, cando me dá calor ou tal nelas, un montón. Que bueno, Pois é unha oportunidade, unha vez que uno... No, pero xa teño probado Pero non todo, puido 50.000 pomadas, fun a dermatólogos de Orense, Pero que nunca me as deron pomadas quitado. son malísimas. O goxo, as pomadas son malas. Mira como se fai, Ahora Teño que facer un número de veces lavar Non, non. porque 2 veces ao día, a mañá e a noite. Despois de ducharse, Vale. con algodonciño, con a gasa, dalle eso, verá como... Se é o goxo, verá como lle sabe. Agora se é mellor de outra cousa, isto No, no, sí, é o que sí. dicimos a todo mundo que ven. Se non é o goxo, isto non fai nada. Gracias Non, por todo. nada. Cando queren, aquí estamos Sí, propios. otra vez que volvamos por aquí, pues ya. Qué interesante. O licornio. Hombre, é interesante. Sí, sí, sí. Thank you.